O concello de Meaño, seu alcalde, Carlos Vieitez, presentou un proxecto para a mellora da eficiencia enerxética e acondicionamento do pabellón de deportes de Meaño, polo tanto, optou por rehabilitar unha edificación existente que, por certo, é o que plantexa tanto a Unión Europea cos fondos Next Generation como o Goberno do Estado co plan de resiliencia. Temos unha limitada capacidade de inversión, somos concellos relativamente pequeniños, cada vez temos máis, digamos, máis competencias impropias e menos recursos. Entón, por a nosa parte, afrontar unha inversión, como neste caso 450.000 euros, dedicado á modernización, a acondicionamento e a mellor eficiencia enerxética dun pabellón, neste caso o pabellón do Colexio de Meaño, pois sería bastante difícil para nós sin a disposición do recurso, neste caso a Diputación de Pontevedra. Neste momento que falamos de grandes transformacións, transformacións dixitais, cohesión territorial e social, que falamos de transformación ecolóxica, que falamos de igualdade de oportunidades, se os concellos non temos a capacidade de ter recursos para esas transformacións, eu teño serias dúbidas de que as poidamos facer. Por lo tanto, fago un chamamento, non, ás outras administracións para que teñan esta conciencia.